Imos ca información deportiva. Na segunda futsal, o Atlético Oleiros mantense líder tras empatar na casa fronte ao Lesende, mentres que o Taragoña e o Artes sacaron adiante dous triunfos importantes a domicilio. Tamén houbo goleadas claras e empates sen goles. O Atlético Oleiros empatou 1-1 na casa fronte ao Lesende nun encontro moi igualado. O conxunto de Lousame adiantouse no minuto 32 cun gol de Alberto Seijas, resultado co que se chegou ao descanso. Pero xa na recta final do partido, os locais lograron o empate definitivo. Con este resultado, o Atlético Oleiros mantense líder con 39 puntos, mentres que o Lesende é quinto con 28. Na próxima xornada, os ribeirenses mediránse co Porto do Son e o Lesende co S de Xuño. O Taragoña levou os 3 puntos da súa visita ao Milladoiro tras gañar por 1-2. Os rianxeiros marcharon ao descanso por detrás do marcador, pero na segunda metade reaccionaron e nos últimos 20 minutos remontaron con 2 goles que lles deron a vitoria. Con este triunfo, o Taragoña sitúase sétimo con 25 puntos e na próxima xornada recibirá ao Xuventud Aguiño. O Artes impúxose ao Sares Tramundi por 2-4 nun partido no que os ribeirenses levaron sempre a iniciativa, aínda que os de Padrón venderon cara a derrota. O Artes mantivo a vantaxe durante todo o encontro e acabou certificando unha vitoria sólida. Con este triunfo, o conxunto ribeirense sitúase noveno con 25 puntos e na próxima xornada enfrontarase ao Milladoiro. No caso de Porto do Son e Aguiño, os sonenses dominaron con claridade o partido. Durante a primeira metade, ambos os equipos mantiveron igualado o encontro chegando ao descanso con empate a 0, pero xa tras o descanso, o Porto do Son non lle deu tregua ao Aguiño e os goles non pararon, cerrando o marcador cun claro 0-3. Na clasificación, o Aguiño agarda no 14º posto, mentres que o Porto do Son nun 10º. O Noiave sumou unha clara vitoria a domicilio tras impoñerse por 0-5 ao Xuño. Os locais intentaron adiantarse nos primeiros compases, pero a partir do minuto 35, os noieses impuxeron o seu xogo e foron ampliando a vantaxe gol a gol. Con este resultado, o conxunto barbanzán sitúase na 13ª posición con 15 puntos. E pola súa banda, o Sporting Lampón tivo que conformarse cun empate sen goles fronte ao Esclavitud. A pesar das ocasións para ambos os equipos, o marcador non se moveu. O Lampón ocupa o 12º posto da clasificación e na vindeira xornada medirase ao Agro Barcala.